A Xunta de Galicia adquiriu tres parcelas en Ourense para construir preto de 70 vivendas de promoción pública que se destinarán ao alugueiro para familias con ingresos inferiores a 2,5 veces o IPREM, que son 20.265 euros anuais aproximadamente. Este proxecto será a realidade grazas a un investimento de case 12 millóns de euros, dos que algo máis de un millón se destina a compra das parcelas e preto de 11 a construcción dos tres inmobles sabedes que anunciáramos en días anteriores 500 vivendas públicas en distintas cidades de Galicia. Eh, non aparecía Urense, e non aparecía Urense porque non dispoñíamos de de terreos públicos necesarios. Eh, a xilidade do Instituto Galego de Vivenda e Osolo, xunto coa delegación fixo que viramos a posibilidade de adquirir estas tres parcelas que son 2992 metros cuadrados e, por lo tanto, traballaremos mos arreo para sacar a licitación xa. A previsión da Xunta é poder licitar o contrato de redacción do proxecto no primeiro trimestre de 2023, para poder adxudicar as obras en 2024 e que as novas vivendas sexan unha realidade no 2026.